Ola, don Gelati. Esos son todos os xeados que traes hoxe? Telos de unha morea de sabores. Que che parece se os ordeamos para que sexa máis fácil de escoller? Polo que vexo, tes 4 de cucurucho e 4 de paleta. Por favor, colle os 4 xeados de cucurucho e mesturaos. Deixa estos e colle os outros 4 xeados e mesturaos tamén. Agora chega o momento de mesturalos todos aínda máis. Dalles a volta aos dous montóns e fai un terceiro montón de xeito que botes un xeado de cucurucho, un xeado de paleta, un de cucurucho, un de paleta, até que os remates todos. Unha vez feito isto, corta ese montón pola metade, como se fose unha baralla de cartas, e completa o corte. Se queres, podes volver a cortar e completar varias veces. Deste xeito non saberei onde está cada xeado. Agora, pensa un número pequeno. Pequeniño. O 3? Perfecto. Bota 3 cartas de unha en unha sobre a mesa. É o momento de regresar esas cartas coas que tes na man, pero ti escolles se queres poñelas enriba ou debaixo. Ben, agora pensa outro número, que non sexa moi grande tampouco. O 4? Perfecto. De novo bota 4 cartas de unha en unha enriba da mesa. Imos a complicalo aínda máis. Das cartas que che quedan na man, pon a de enriba na parte de abaixo ou a de abaixo na parte de enriba. Como sempre, ti decides. Feito isto, as 4 cartas que aínda tiñamos na mesa, volve a xuntalas coas da man, poñéndoas enriba ou debaixo, onde prefiras. Agora, con todas xuntas, imos repartilas en 3 montóns, dando unha por unha en cada montón, como se xogásemos as cartas. Deste xeito, quédanche 3 xeados no primeiro, 3 xeados no do medio e 2 no último. Pois ben, esas dúas últimas botas enriba do montón do medio. Agora, tes que xuntar ese paquete do medio co que nos queda libre, pero, como sempre, ti podes escoller se as queres poñer abaixo ou enriba. Feito isto, corta e completa todo o conxunto varias veces, cantas ti queiras. E volvemos a facer unha conta final, para mesturar aínda máis os xeados. De unha en unha, fai 2 montóns sobre a mesa, botando un xeado á dereita, un xeado á esquerda, un xeado á dereita, un xeado á esquerda, até que remates con todos. Agora, non toques nada! Fixeche unha chea de mesturas, cortache e completache canto ti quixeche. Deixa repousar os xeados 3 segundos. 1, 2, 3. E dalle a volta para comprobar que as paletas e os cucuruchos están separados como ao comezo.